No segundo mercadillo do Nadal de Carballeda, como vedes, nos está visitando Valdeorras e diso se trata, de poñer en valor o pequeno e mediano comercio que son o que vitalizan os pobos de Valdeorras. Están pasando moi mal, están vivindo unha etapa que teñen moita dificultad, que as ventas son light, entón a nosa obligación é fomentar a cercanía do comercio local, que les podan mostrar os seus produtos e agradecer ao director e á Xunta de Galicia que gracias ao seu apoio é posible que un concello pequeno poda facer estas actividades e axudar ao pequeno e mediano comercio. Do comercio local, que neste caso no concello aglutina a comercios de toda a comarca de Valdeorras, é un motivo de festa, o comercio, a experiencia de compra na que podemos ver toda a gran diversidade de produtos, pois supón unha actividade atractiva para os nosos ciudadanos. Por lo tanto, hai que seguir poñendo en valor ese comercio local e facémolo por segundo ano aquí en Carballeda de Valdeorras e, por lo tanto, agradecer á alcaldesa tamén ese impulso que dá ao comercio local. Animar a toda a ciudadanía a asistir a este tipo de feiras, pero asistir tamén ao comercio a pé de rúa, a importancia que supón nos nosos barrios, que sería desos barrios coas persianas pechadas e, polo tanto, bueno, creo que aquí na comarca de Valdeorras tedes un bo comercio tanto no barco, na rúa, e hai que seguir impulsando, é o que queremos animar, a apoiar e felicitar tamén o asociacionismo comercial que temos aquí no barco, CCA do Barco, a EVA tamén, pois impulso ese apoio que fan ao comercio local e dende a Consellería non podemos máis que felicitarlos a todos eles e seguir